Vamos a dar comezo a sesión extraordinaria do Pleno do Consello do seguinte decendo. Primeiro punto, ratificación da ausencia da convocatoria da sesión. Temos a Consello para esta sesión plenaria a sobre do POS que termina o plazo para presentar a solicitud junto a juntar dos proxectos. Pois vamos considerar como o último día, pois consideramos que é un considerado posible. Votos a favor? Perdón, pero tamén teño algo que decir. Teño algo que decir que non estáis un turno. Os días, porque xa non quería nin dar un turno de palabra, creo que a urgencia non está justificada. Non vai estar justificada porque vostede dice. Ese non é un motivo de justificación. Estes plans son recorrentes ano tras ano, se fan exactamente igual. E cando salen as bases da convocatoria se sabía perfectamente cando se mataba o plazo. O feito de que veñamos aquí sin pasar polas comisións informativas xa supón que a oposición non tuvo a oportunidade de pôr a vida dos proxectos. A min deronseme onte ás 7:20, pa hoxe ás 9:45. Convocar significa outra cousa que chamar a xente ante a súa presencia. Non é ningún rei nin jefe de tribo. Hai xente que non pode asistir, e expuso, por exemplo, a asistencia de Estefanía, que está de viaxe. Ela ten dereito a asistir a unha sesión plenaria. O feito de convocar desta maneira xa lle impide facer un dereito democráticamente adquirido. Non creo que este sea un motivo de justificación. Bos días a todos. Non sei se é un motivo de urgencia, non, creo que estamos o seu límite de trabajo na presentación dos proxectos. Imagino que é unha justificación máis que necesaria porque o nivel de Santa Cámara non ten unha inversión total máis ou menos de 1.900.000 euros. Non sei moito máis nada. Se nos permite un segundo turno. Non, vamos a proceder a esa votación. Votos a favor de ratificar a ratificación da ausencia da convocatoria de sesión. Votos en contra. Nada, abstención. Pasamos ao segundo punto. Aprobación parcial no plan, aprobación da participación no plan provincial da recuperación as obras e servicios da competencia municipal, plan único dos concellos por 2018. O Pleno da Diputación Provincial da Coruña, na sesión que tuvo lugar o 29 de setembro de 2017, aprobou a Casa Reguladora que por 2018. Este plan consta de tres tipos de achega provincial, achega provincial 2017, achega provincial 2018 e o préstamo provincial 2018. Perdón, podría falar un pouco máis despacio, porque casi que non se entende. Sí. O importe asignado a este Consello é a chega provincial 2017 son 472.639,23, a chega provincial 2018 463.721,51 e o préstamo provincial 2018 419.132,90, un total de 1.355.493,54. Este Concello, despois de revisar as necesidades do pueblo consensuar con Terra Galega, que somos os grupos que estamos gobernando, recollemos un plan en donde se acomete, pois, unhas obras que se vai acometer, son as obras de abastecemento da Agua da Pereira na zona sur, que se considera que é o mundo da Pereira, en muitos máis lugares se aconte con selectivo de abastecemento de agua. Incluíse asimismo a mellora dos firmes nos núcleos dos lugares de Clueve, de Viego e San Cristóbal, xa que se realizaron obras de servicio público de abastecemento domiciliario, e soporta un importante máis volumen de maquinaria de vehículos industriales. Perto desta zona de máis de actuación está instalado o depósito de captación de auga, que xa non sabe funcionar, que permite dotar este servicio aos lugares próximos e que tamén no futuro a Pereira, por eso se fai a primeira cometida de obra mencionada. Recolles asimismo unha obra, unha estrada importante no diario municipal que parte do Parasel San Griñal, Santa Serina, hasta Vilar Queimado, hasta o límite do Concello de Coristanco. Outra obra necesaria é a estrada tamén interparroquial do Fierro de Almozar, a Fontecada,
O plan complementario recolle obras, isto vai asentado tamén con plan complementario que debe supoñer un mínimo 20% do importe total do POS que se adjudica a Santa Comba. Este plan complementario recolle obras na zona urbana de Santa Comba, con unha importante delegación, así como tamén no lugar de Barreira Fontecada, con Barra Ponte da Riba Santa Comba. Consideramos que a promoción do deporte e instalacións deportivas é importante e a ocupación de tempo libre como obras de remodelación do campo de fútbol de Fontera que permitirá un maior uso do equipamento e unha maior participación nas actividades deportivas e de tempo libre, que esta actuación faise ao cargo do préstamo provincial 2018. Óptase asimismo dentro desta partida de destinar unha parte de cantidade asignada a este Concello da Chega Provincial no ano 2018 ao financiamento de gastos correntes que supón un total de 123.389,09. Os gastos que figuran neste apartado están directamente asociados ao funcionamento dos servicios públicos obrigatorios neste Concello. A proposta que traemos hoxe a este pleno é extraordinario e urgente. En primer lugar, a participación no plan de obra de cooperación de competencia municipal por 2018, en donde tiñamos a primeira chega, que é a chega 2017. Nesta chega 2017 inclúyese a mellora de firme da carretera de San Guiñán, lugares de Santa Sabina, Fornos e Lartimán, pasando por eles, unha cometida que se fai na Novela de Tempo, por un importe total da obra de 319.470,88. E se incluye tamén esta chega a mellora do firme dos lugares de Truebe, Ribeiro, San Cristóbal, no Concello de Santa Comba, onde se fai unha actuación combinada entre doble riego e aglomerado. O importe da actuación é de 178.552. En total, dentro da chega provincial vais a facer unha inversión de 498.023,50 céntimos. Dada que a partida que nos destina a Diputación dentro desta apartado é de 463.721,51, a chega correspóndelle ao Concello a chegar por parte del 34.301,99 para que realmente se cumpla o total do importe das duas actuacións que se incluyen neste apartado. Na chega provincial 2018 é onde se reserva unha parte, como dixen antes, para os gastos correntes por un importe de 123.389,01 para gastos correntes e as duas actuacións en obras que se van a realizar de financiamiento e financiamento é o abastecimiento da auga da zona sur da Pereira por un importe de 276.185,23 que realmente debería ser a fase terceira de abastecimiento da auga da Pereira. Desta forma que debería o lugar da Pereira coberto na súa totalidade, xa que está ejecutando ahora mismo a segunda fase. E a outra obra que se incluye tamén neste apartado é a mellora do fin do lugar da Almofara, que ten un informe, este vai en doble riego, e ten un importe de actuación total de 72.554,99. Desta forma, xunto co gasto corriente e as dúas obras de actuación na Pereira e na Almofara, complétase o total da chega provincial 2018, en donde aquí o Concello non ten que facer ninguna aportación, porque realmente está se solicitando o importe íntegro da solución. Como dixamos antes, para a promoción do deporte, no que o préstamo de 2018 vaise a facer unha obra de remodelación do campo de Fontera por un importe de 417.765,79. Este importe total da chega, por lo que aquí o Concello non vai a facer ninguna aportación. Trae objeto tamén a este pleno a aprobar os proxectos das obras e os plegos dos suministros incluídos no POS e que se relacionaron anteriormente. Outro punto tamén de aprobar o pleno é aprobar o plan complementario e os seus proxectos que se incluen os investimentos que se incluyen neste plan complementario. Van incluirse unha serie de investimentos financieramente sostenibles que vou detallar agora. Unha das actuacións que se vai a facer, que se manda como plan complementario, é a mellora do firme e señalización das ruas Cobros Enríquez, dos Gandeiros, Santa Comba e dos Abregos, unha actuación aglomerada por un importe de 165.000 aglomerado quente, 165.293,55 céntimos. A segunda obra, que se contempla nun plan complementario, sería unha mellor da firme e señalización da rúa Lugo en Santa Comba, por un importe de 174.273,95, tamén asfalto en aglomerado quente. Unha mellora do firme e señalización na rúa Espai, Eliseo, Antonio Amigo Poeta e Poetañón, tamén por un importe aglomerado, con un importe de 102.608,66. Unha mellora no firme dos lugares do Combarro a Ponte da Riba no Concello de Santa Comba, que son aglomeradas, que son actuacións en hormigón, por un importe de 57.144,25, e unha mellora no firme no lugar
mar de Barbeira por un importe que, bueno, vai salir a Chopana, na conexión de Barbeira a Chopana, con doble vía, que é unha actuación por un importe de 43.635,52. Por lo tanto, aportas un plan complementario total por un importe de 502.955,33 euros repartidos en 5 actuacións. Outro objeto de pleno é declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terrenos, a base de servidumbres para a execución dos investimentos, así como ter resolto todo relacionado coas concesións e utilizacións administrativas que legalmente son necesarias. Compromete a sí mismo o Concello a incluir nos orzamentos municipales de 2018 os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal, solicitar a sí mismo a Diputación Provincial da Coruña a delegación destes concellos da contratación e execución das obras os suministros incluídos no plan, declarar que o Concello non solicitou ni recibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións, autorizar a Diputación Provincial para obter os certificados de esencia estatal de administración tributaria, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado con a administración e xestión do presente acordo e correspondentes expedientes. Designar a sí mismo como representante para o envío da solicitude desde o plano ao registro telemático da Diputación Provincial ao funcionario adxunto da Secretaría e Registro do Inframa e dar conta do acordo adoptado do Pleno da Corporación a Comisión Informativa correspondente que se realizaría na primeira sesión que se celebre da Comisión Informativa de Obras de acordo co disposto no artículo do Real Decreto do 86. Exposto isto, señores, que nos deu a palabra. Sí. Supoño que deliberadamente digo así, tan rapidamente, porque non sabe que van as obras. O que non debíamos de saber de que van as obras somos nós, porque se nos dá os proxectos onde, non temos por que saber. Non vou estar totalmente mirando os proxectos. O plan da Diputación, señora Meiqueiras, que voluntariamente se colocou nesa situación de perdelo, é o equipo de goberno. E usted é o cómplice de votar a favor da urgencia. Por tanto, as cousas non son xusto termo. Quen voluntariamente se decide por o arriesgado a perdelo e ter que facer unha urgencia conculcando os dereitos dos concejales da oposición son vostedes. Iso é así de simple. O que non pode é premiar votándolle a favor. Vostede fai o que queira e é responsable con iso no momento en que vota a favor. De feito, aquí se di que hai que darlle conta á Comisión Informativa porque non se celebraron comisións informativas. Ven a pleno porque obriga a lei a traerlo a pleno, senón xa non viña a pleno. É así de simple. Isto non é o procedimento e nunca se fixo así. Salvo unha vez, o señor Landeira, do que formaba parte do goberno, a señora alcaldesa, chegou aquí e o trouxo por moción. Esa é o código. Pero o plan de obras por moción. E sigue na súa senda, para que o resultado vai ser o mismo, non se preocupe, senón peor. Falaba hai un ano, 2 anos, de que non iban a recurrir a ningún préstamo nunca. Van dous, un de 500.000 do IDAE e outro de 400.000, ahora van 3 realmente, pero os outros son justificables porque eran para gasto corriente, para sanear a deuda que tiñen da época de todo, casi 700.000 euros pendientes, falando así grosso modo. 700.000, máis agora outros 500.000 do IDAE, máis agora outros 400.000 do... Para que? Para cambiar o césped de Fonterna. Ese é o precio da traición, cambiar o césped. A máis usual. Que iso é o precio da traición. A iso chamo de ser un mercenario. Cambiar o césped de Fonterna será tan necesario. Acaban de meterse máis de 8.000 euros no arreglo do césped no verano. Mas depois outros 2.000 e pico, ou 3.000 e pico, sí. Mas outros 2.000 ou 3.000 e pico de jardinería. Mas despois comprouse un tractor corta-césped de 5.000 euros. Agora que vai cortar o césped artificial, cando o poñen? Non abandazos. Ademais, non creo que a prioridade deste Concello sea facer un campo de césped artificial. Xa temos un. Pero, bueno, ustedes deciden cales son as prioridades. A única cousa boa que se pode decir do plan de obras é que as obras van ser todas no Ayuntamiento de Santa Comba, ou eso espero, porque non tuve unha oportunidade de verlas. Pero é o único que se pode decir un bo desto. Cando se fai obras hai que equilibrar necesidades e obras. Todas son necesarias.
necesarios. Ahora, os desequilibrios que se están facendo, está claro, non se pode dar a quen máis ten, sempre o mismo e nos mesmos sitios. Eso veo calquera. Se miramos as obras son en 3 sitios nada máis. Os 300.000 para o Busto, para a zona de Busto, onde se fixera xa outro plan de aceras de non sei cuantos tal, porque metiuse as aceras ali tamén outro tanto. E despois en San Cristóbal 178.000, e aí acabouse todo. Todo eso suma menos que o que se vai gastar no campo de césped artificial. Bueno, suma un pouquinho máis, para ser exactos, 498, e o campo de césped de 417.000 euros. Que danlle a mesma prioridade aos asfaltados que ao tema do césped artificial. Polo que respecto ao abastecemento da augas da Pereira, bastante tardaron, porque esta é a segunda fase. E a primeira fase aprobaron para nós. É dicir, inmediatamente, despois da primeira ven a segunda. Porque a segunda fase non se ejecuta mañá, ejecutarase no mandato do seguinte alcalde. Porque ainda se está ejecutando agora a primeira fase, xa aprobáramos nós. Entón, o normal era concluir aquela obra. O normal era concluir. Xa estaba a facer unha segunda fase, dividiuse en 2 fases para facela de forma consecutiva. Tardaron bastante. E despois non hai nada máis. Nada máis. Acabouse. Digo aí media hora para decir isto. Probamos de 300.000 euros ao Augusto, 318.000 a 175.000 a San Cristóbal. E depois unha actuación menor en Fontecada de 70.000 euros. E para de contar, o campo de fútbol está 317.000 euros. E para iso imos a un préstamo. Creen que este é un bo plan de obras? Parece que bo, non? Por lo menos non me estiva iso que o fixeran vostedes. Nós non, Nós non. Nós non tuvemos nada que ver. Se nós non temos nada que ver, o normal é que lle votemos en contra. E vamos lle votar en contra. Non por nada, porque o único que se pode decir neste plan, o único vos é que dicen é que son obras do Concello, que en todos os lados pagas o que fagas van a ser necesarios. Pero hai que ponderar un pouco as necesidades, Que un leve 318.000 ou 307.000 euros, 319.000 euros en asfaltados e aglomerados, e que outros teñen as carreteras que non se podan andar por elas, non é xusto. Iso é o único que se pode decir. Que se fan así as obras, así serán os resultados. E despois, o último, gástense 123.889 euros en gasto corriente. E se préstamo para gasto corriente tamén. Está ben? Así é como que tenden financiar o seu goberno, non? Que o pague outro. Porque ese préstamo ten que devolver os subsistentes mandatarios, os que teñan dispois. E pois van a decir que fan boa gestión. Esa herencia terá que recibir a alguén. E ainda estamos pagando a herencia do señor Torres, xa lle digo. Moitas grazas. Señora Mejías. Non sei se terá que decir algo concejal de obras, porque vou referir a 2 puntos. Non o consigo. Eu vou responder, señor Ucha, a seguinte cuestión. Vamos a las segundas partes e habrá que acabar, lógicamente. Usted fixe un proyecto para acabar a Pereira, antes de empezar outro proyecto habrá que acabar esta feira. Xa deberían de acabar no anterior, é o que lle dixo. Perdón, está no seu turno. Estou puntualizando que Por se favor, xa señor Ucha, está no seu turno, señor Sí, Mejías. está no seu turno, Vaya a ter puntualizando, vaya a ter o seu segundo turno. Teñamos a sesión en paz, teñamos a sesión en paz. Non hai que, pero xa puntualizará no seu segundo turno de palabra, que lle costa tanto esperar o segundo turno de palabra, por favor. Por favor. No, a mí me ten que quedar de usted. Primeira llamada no. Por falta de educación. Señora Mejías, pode usted proceder, por favor. Eu non me considero, señor Ucha, ningún mercenario. Non me considero. Agora me considera usted. Ahora, non sei se estas obras todas que relatan aquí, que en total, entre a chega de 2017 e a chega de 2018,
o plan de forma de investimentos. E o plan complementario estamos falando de 1.900.000 euros. Bastante. Calidade dos proxectos, é dicir, eu estou na mesma posición que usted, é dicir, en as memorias aquí falan tamén da seguridade de obra. Tamén lle digo, pero vou dicir unha cosa moi sencilla. A agua, supoño que fará falta. E acabar a segunda fase tamén, digo eu. Para que empezamos a rematar antes de seguir e antes de ir para outros lados. E non deixar as cousas a medias. Segundo tema. Non sei se os asfaltos unquentes que hai por aí son necesarios ou non son necesarios. Non sei, creo que sí. Que estamos de acordo que podía ser nun lado ou no outro lado. Tocoulle ese. Noutra ocasión tocará ao sur. O gasto corriente. 123.000 euros. Está ben. E logo usted que pasa? É dicir, non se pode deixar o gasto corriente para... Igual que usted que deixou 216. Non foron máis, foron 80.000 euros máis que deixou usted para gasto corriente. Son a boa gestión. E despois o PAI, o campo de fútbol. Bien. Voulle dicir o seguinte. Sabía vostede, que temos 150 fichas, 150 rapazes que se están desplazando desde Santa Comba hacia Castillo para poder entrenar 2 días a semana. E van xogar tamén o fin de semana lá, me imagino, non? Entonces, a mí, lógicamente, habrá que cometer unha obra. Santa Comba dedica un campo de fútbol para lle dar servizo aos rapazes. Outros orientamentos dedican asfalto en quente. Usted quiso facer asfalto en quente cando presentou o PAI 2016. Non recordamos, non? E quería facer un asfalto en quente con 3 centímetros. E usted vai me criticar agora gastar ou facer unha inversión. Porque Santa Comba, é dicir, me gusta que Santa Comba tamén teña un campo de erva natural. Pero o problema é que está utilizando cada 15 días. Está pintando cada 15 días. Hai que facer gastos. E supón un gasto. Sabe usted canto supón de gastos ao ano o campo de fútbol? Simplemente de mantenimiento, 12.000 euros. Sobre 10, 12.000 euros. Sabe usted canto costaría trasladar os rapaces? Un autobús, lógicamente, se formos coherentes a que o sentido común. Desde Santa Comba a Castriz, 2 días a semana 150 rapaces. Outros sobre máis ou menos, outros 8, 10.000 euros. Estamos falando dun gasto total de 20.000 euros. Estamos falando dunha inversión de 417.000 euros, con 2 anos de carencia, e podemos devolver en 10 anos, 41.000 euros todos os anos. É dicir, que ao final é o valor añadido de que a xente que veña a Santa Comba e os rapaces, os pais, que podan gastar en Santa Comba nas cafeterías ou facer vida en Santa Comba mentre os rapaces están entrenando. Me parece que é un gasto, é unha inversión sustentable e sostenible no tempo. É cara? Sí, é cara. Que podíamos ter tamén 2 campos, un termo artificial en Santa Comba, aquí no caso do mar, e outro de erva natural, sí. Pero os lujos non os podemos ter. Entonces, ante esa duda, decir, que o rapaz sobe, entreno en Santa Comba ou entreno en Castriz, eu opto porque entreno en Santa Comba. Recollendo as demandas de moita xente que leva rapaces para entrenar a Castriz. Non é unha decisión personal nosa, non é un capricho noso, non é unha adaliz, non é unha lucecita que abriu no meu cerebro, ni no cerebro deste grupo de goberno. Me parece que son inversións necesarias. Outros concellos, como sabedes e como vedes na prensa, dedican este PAI a asfaltos en quente. O señor Ucha tamén o quiso facer. Agora, se isto é viable ou non sei. E agora vou pasar, con respecto ao campo de fútbol, vou pasar a palabra a Silvia Concejala de Deportes. Bueno, só teño que dicir unha cousa. O campo, se se mete aquí, é porque despois de probar e ir á Diputación, á Xunta, a todas as portas que pertenecen a seu como secretar, en ningún sitio se nos dou unha subvención, porque supuestamente as subvencións para campos que había antes da Diputación acabáronse. Entón non é un capricho.
é unha inversión que creo que toda a xente nos alrededores e concellos limítrofes teñen un campo de erva artificial. O seu amigo e compañeiro de partido do PSOE vai facer outro en Dumbría e ten moitísimos menos habitantes. Eu o que non entendo é, porque aquí é un capricho nos outros concellos non. Camariñas, todos os sitios, se queren que non un por un. De feito, é dos poucos campos de erva natural que quedan ás voltas, por non decir o único. Excepto tamén Val de Dubra, que ten erva natural, pero ten monte artificial ao lado. Entón, quero que a xente sepa que nós antes fomos petando porta por porta. De feito, non fai moito que tuvemos unha reunión co señor Liñares na Diputación, que a nós non nos concediu un campo, pero resulta que sí que vai a facer en Morosos, porque é do mismo partido político. Entón, xa estamos na... Sabe como está o ambiente, pero tamén que se que sepa, non ten nada máis que decir, claro. Moitas gracias. Bueno, iba a explicar un pouco de falsa, explicar o tema desto. Un plan equilibrado desequilibrado. Hombre, un plan equilibrado desequilibrado, eso é a súa opción. Nos consideramos as necesidades que ten o Concello, valorámolas, as asociacións que habían feitas, as que estaban pendientes de facer, que hai moitos en general que non estaban pendientes de facer, vamos ir intentando as faceras. Aparte, temos tamén un plan complementario que este ano, de feito, acaban de aprobar dos complementarios no ano pasado, todos van a seguir facendo, aparte destas actuacións que di usted, pues tamén se van a facer as outras actuacións que serán tamén un plan complementario. Señor Luis, ten un segundo turno. Sí, moitas gracias. Se o único que o señor Miguel se pode decir que a obra da Pereira, que estaba proyectada por nos, é a única que pode salvarse, aí estou de acordo, fíjese. A forrar a saliva, hombre. É dicir, a única obra que facemos boa é a que vostede tiña, a que nos tiñamos. E claro, habrá que terminar. Que dixen eu, non despejou un pouco as orellas. Dixen que era o único que había no plan. Por favor, Non, estou respetando, perdón. Si ten problemas de comprensión, recordaría que tampouco pode interrumpirme cando lle dé a gana, Si, para chamar. Non, para chamar nada. No, si lle faltei o respeto ao compañero, tendrá que decirme que lle faltei o respeto. Porque que eu sepa, dixen que tiña que pôr un pouquinho máis ao loro e atender un pouco mellor. Nada máis. Con outras palabras. Bueno, pois con outras palabras, vostede non me interrumpa, me fai o favor. Si falta respeto, sí. O respeto falta vostede cando me interrumpa. Pero se digo que... Pois dígolle que o único que pode decir era que a segunda fase da obra de abastecemento de agua da Pereira era útil, só sabíamos. É o único que se salva do plan. Aí estábamos de acordo, fíjese. O demás, justificar o injustificable, pois coloca no sitio que o coloca. Está dicindo que se están metendo 150.000 euros, non, 20.000 euros a maiores da subvención que se lle dá aos áreas para facer todas estas cousas. Claro, se me di que costa 20.000 euros o mantenimento do campo e tal, mas despois lle damos outros 20.000 euros e son 40.000 euros. Así nos vai no pueblo, Porque esos números non son os que aparecen aquí como gasto. Claro. Despois resulta que costa moito manter o campo. E costa moito e dedicámoslo ao fútbol. Eu setei aquí mismo, cando aprobamos 90.000 euros por áreas, entre unhas cousas e outras. Claro, esas son as prioridades do noso pueblo. Vostedes poden decidir as prioridades que son os que están gobernando, pero teno como teno. Porque se me di que prefiere, eu non sei se eran 3, se eran 5, se eran 1, iso digo vostede pola súa conta. Eu só non sei que o proxecto era de aglomerado. E o aglomerado non nos fai unha persona calquera. O proxecto non nos fai, fai nos que nos fai. Pero vostede di que é mellor non facer aglomerado que é ter un campo de erva artificial, porque o problema é que está decidindo entre ter un aglomerado ou un campo de erva artificial, e di que é mellor ter un campo de erva artificial. Por eso, señora Cancela, nuns casos pode ser vicio, e noutros pode ser pois necesario. Por que? Se gestionaran como gestionan en Umbria, podían ter uns campos de fútbol. Non un dous, si quer. Porque está gestionado por un socialista. E Oroso, pois pode ter 2 campos de erva artificial, si quer, porque tamén está gestionado por un socialista. E Santa Coma, como está gestionado por vostedes, non os ten. Que quere que lle diga? Que gestionan mellor os socialistas? Pois sí, porque vai ali, e non só ten 2 de todo. Non só 2 campos, ten 2 de todo. E contrata un montón de xente, e é un exemplo do Ayuntamiento de Dumbría. Pero sabe por qué? Porque o goberno é socialista. E cando non se escaquea a pasta,
Cando non se fan os proxectos como este que se fai, o do campo de césped, que se fai por unha empresa que está metida nos rollos do Partido Popular, das comisións, está a ser, sí, esta empresa que firma este proxecto é a mesma que está incluso nun procedimento judicial, que o sepa, nun caso de corrupción famoso. Bueno, cando se fan así as cousas, tipo números, claro que non van a dar os números. É máis, podo lle adelantar incluso que lle van dar agora, hombre, porque só sabemos, seguro, o mesmo que fixo o pabellón. Si fan todo así, si o que ten é que son previsibles, previsiblemente vai facer esa obra, e previsiblemente a vai facer subcontratado, como se fai todo aquí. Claro, despois meterán non césped de última generación, senón o que lle metan, e meterán o drenaje pésimo, e terá peor que antes. E aos 5 anos terás un campo para tirar, e ainda estarás pagando o préstamo. Porque iso é así, e vai ser así. Entre outras cousas porque pode-se ver o que pode costar cambiar o césped artificial. Cambiar, non polo de novo, os drenajes e todo iso xa feito. E vas e miras na prensa o que costa, por exemplo, o de Innova de Carvalho. Canto custou? Ti foste lo ver? Ti sabes canto custou? Señor Cancela. Canto custou a licitación esta? Señor, se queda... Bien, pois se ese ten máis diñeiro para facer o cambio de césped, está claro que aquí non se vai a facer unha obra de calidad. Iso xa sabemos de antemano, porque aquí as cousas fanse todas así. Igual que fixeche de remataxe desas obras que estades facendo agora. Dispos as culpas son dos proxectos, sempre. Non? As obras que estades facendo agora non fai falta un proxecto para facer unha carretera, O que vai a facer a carretera sabe perfectamente o que ten que facer e o que lhe ten que meter. Non fai falta moito proxecto, o único que fai falta é unha medición para saber os metros cuadrados que ten. E o demás é facer unha carretera. Me poñas o que me poñas no proxecto. Si queda mal é porque non controlades as ejecucións. Si queda mal é porque non se lle pon as cantidades que se lle debe de pôr. E si queda mal é porque contratades como contratades. Estades contratando todo por procedimentos, na maioría dos casos, xa por adjudicacións directas. Adjudicacións directas. Entonces, en outros casos, perdendo as subvencións, como no caso dun multiusos que perdeche desa caldeira de calefacción. Que non era a caldeira, señora alcaldesa, se mirara o proxecto, é aerotérmica. Non facía falta radiadores, fai polo aire quente. Polo aire quente. Que dixo vostede que non estaba previsto por a instalación. Como non vai estar prevista por a instalación, que só estaba a caldeira? Primeiro lexe o proxecto. Aerotérmica, por aire quente, non por agua. E perdeche desa subvención porque vos dou a gana. O problema é que son vostedes que dicen o que é prioritario. Moitas gracias, señor. Sí, xa termino, xa concluyo. Dicen vostedes que o que é prioritario. Vale, señor Cancela. Muchas gracias. Buenos días. Vamos a ver, mire, a mí me gustaría, en primer lugar, que nos consultaran a campo de corredor. Porque alucinamos, a mí me intentan moito, porque non nos importa a oposición, que somos unha boa parte, representamos unha boa parte dos vecinos tamén. Deberían contar con nosotros, en primer lugar, para que podamos votar a favor, porque se non, además, aparte de eso, realizar uns consellos tamén. O outro día, sin embargo, se dixe que en Guarna, cando vostede foi a facer unha visita da conselleira, había un artista en estado lamentable, que pude comprobar vostede, un dos seus compañeros, pois, en fin, como que non ten cabida, teraban outro, pero, para empezar, se non tuveran en conta un pouco. Gostaríamos que nos tuveran en conta, si queda un voto favorable, e as nosas aportacións. En segundo lugar, falan do control, de que hai que adecuar os rapazes aí. Eu pregunto-me se no futuro, cando teña aquí o proceso artificial, van ir a buscar os rapazes de Castril, de Bazar, de Cátila Mayor, que esas áreas que os van ir a buscar a Castril para traerlos a aquí. Eu non faría eso que están facendo vostedes, o que vindo a facer, hai moito tempo xa. Eliminaron vostedes as instalacións deportivas de Santa Comba. Bueno, vostedes tamén, creo que estaba por aquel tempo, cando se fixo a piscina, todo eso, eliminaron as pistas de tenis, non se volvió a facer.
Eu o que faría, en vez de facer este dispendio, este disparate de dispendio, eu o que faría é ir mirando uns terreniños, mellor incluso anexos ali ao Fontenga, que non sirven para outra cousa, pero sí para instalacións deportivas. Entón, vayanse facendo vostedes cos terrenos, e no futuro plantexen unha ampliación de instalacións, como lo van con o noso programa. Por eso eu digo que é importante que conten con nosotros. Nos levamos no programa a facer un complexo deportivo multidisciplinar. En regalía tamén, se non me equivoco. Ben. Pois entón, vamos pagar algo polo seu programa, non pagar disparar. En terceiro lugar, o que están facendo a prensa de prisa correndo a última hora, no último minuto, que están facendo é tapar baches. Tapar baches é chegar que limpa fora ao último minuto. Eso é o que están facendo vostedes. É dicir, en todos os casos, que están facendo. Se falamos da galería, ten que ser a oposición que lle diga como ten que resolver o asunto. Se falamos da obra de Sánchez de Ruebe, ten que ser a oposición que lle diga que en fin, por lo menos que lles pone as pilas, porque ustedes estaban no limbo, estaban dormindo hasta aquí, claro, xa logo lles facía o pau, por responsables que estaban poner algo a funcionar. Quero dicir, que non se desespera, ustedes non de 2 kilómetros que non podían solucionar con 200 Bueno, en fin, pero o que quero decir é que ustedes van tarde ou mal e agora, ustedes non ten un proxecto de futuro, ustedes non ten un proxecto ilusionante para Santa Comba, non se les está esperando nada a ustedes, lo que está esperando a cabo de legislaturas para determinarnos de historia. Non ten ustedes un proxecto de desenvolvemento económico que faga prosperar a Santa Comba, non se les espera. Que imos a facer, señor Camixeira, que mentiras, que imos a facer co matadoiro da Coia? Terá alguna utilidade esas instalacións? Usted é o representante? Ten algo en mente acerca de eso? Creo que non. Moitas gracias, señor Cámara. Señora Benfiras, se turno de palabra. Señor Cámara, Es un minuto, señora Benfiras. antes de estar usted rascou a... Señora Benfiras, Sí, digamos, señora profesora. pero que non te Pero é unha resposta máis aceitada, porque aquí todos somos máis papistas que o Papa. Escoite. Por favor, señor Camaño. Somos máis papistas que o Papa. Nadie hizo nada. E o teu papel, señor Camaño, o programa do PSOE era un papel en blanco. Acordes. Ou nos acordes. Temos a nesa. E a señora Ucha quería decir que os socialistas sempre foron máis listos que os restos, que os seres humanos. Non lle digo que non. Pero resulta que Santa Comba non ten unha ferra planta aquí. Para ter 2 campos de fútbol. Eso para empezar. Era dos. Señor Ucha. Señor Ucha, espera un momentito. Usted conoce as instalaciones de Oros? ¿Conoce? No, creo que no. Sí, No. creo que sí. Señor Ucha, segunda llamada. Estaba preguntando. Conoce as instalaciones de Oros? Eu estou Non sea simpático, señor Ucha, segunda llamada de voz, señor Ucha. Oye, eu vou xogar ali. Eu non vou xogar. Vou acompañar. Así é como. Envidiables instalaciones deportivas ten Oros. Sí, envidiables. Como a Santa Comba. Usted di que ahora é un capricho, que decidimos contratas. Oye, señor Ucha, diríjese usted que se ten que dirigir. Eu non participo en ninguna mesa de contratación. Non me veña aquí, entende? Non. Me explico. 2. A Deiroa, non vai a ver usted a Deiroa. Vai a ver. A que espera? Vai a ver. Foi no ver? Non, verdad. E despois ten as santas, a desfachatez. Decir, é un capricho de facer esas instalacións. Que o señor Camaño non vai decir que os rapaces no outro lado da cidade ten que usar os rapaces de Santa Comba con Castillo. Donde? Os errores. Donde as instalacións. Lógicamente. Señor Camaño, unha pregunta. Entonces, Xa tuvo su turno. Xa tuvo su turno. entonces a mí, como poden ustedes dar, tamén habrá que escutar. E non é solamente aquí, dicir, eu son o máis listo da clase, se é o máis listo da clase, demostre. Punto. Demostre. Pero demóstremo con feitos. E non demóstremo con chaputas conforme fixeron con posto 2016. Por que non demostra, señor Camaño? Que era usted o concejal de obra? Teria que contestar. No.
Entonces, eu creo que somos todos inteligentes, somos todos unánimes, somos todos adalices non sei de qué, pero na hora da verdade, os feitos son irrefutables. Os concejal de obras era vostede tamén. Señor Camargo, primera llamada de orden. Vale, termina o señor Mestre. No, porque me parece ser que este é un teatro. Pois, por favor, Sí. agradecería que terminara. Parece que é un teatro porque parece que é un teatro. Sabes quen fixe o plan de obras? Señor. Sí, como é o señor Pucha. Ou non? Quero dicir que non? Aquí. Pero, por favor, señor Camargo. A ver. Pero, por favor, non pode estar calado, por isto, que non se Está preguntaba. preguntando, digo. Como fixeron logo? Lá falamos do plan de obras do campo de fútbol de Santa Coma. Ustedes que fixeron? Vamos a ver, señor Lucha, por favor. E falan dos anos. É así. E ten a despachatez de falar dos anos. E usted, señor Ucha, que fixo máis que cambiar o suelo do pabellón de Fontela para lle dar, para que? Quero que diga para que? Sí, sí, diga. Para que? E para que viases a Marello, fomos Bueno, muy mira, bien. va a ser eso, ¿verdad? Señor Lucha, Claro, usted. señora ¿Qué Benjamín. pasa? Vamos a ver. Era la Casa de Cultura, la Casa de Cultura para que Europa iba a visitar, ¿no? Europa iba a visitar. María, por favor, mira, ninguén La está Casa de en Cultura contra, iba a visitar. por favor, Señora ninguén Benjamín. está en contra, eso que quiere decir que igual se Bien. por esto equivocou-se. Mira, eu nunca estuve en contra, os feitos aí están, de que as nenas de viajes a Marelle estén en Santa Coma, porque máis, creo que deben de estar aquí que son do pueblo, como os do balonmano, como os do fútbol. A ver, non vamos dar nombres, pero por lo mismo que eu non critiquei, ni nos criticamos as obras do pabellón, porque creo que son necesarias, e creo que son necesarias o que di Miguel, pero nós estamos traballando a nos... A vosa maneira. No, señor, por favor, queres me deixar acabar? Nós pedimos unha serie de pistas antideportivas. Supuestamente están concedidas. É verdade, non temos a culpa que desde arriba ainda non nos las mandaran, pero están pedidas, porque sí que é verdade o que ti dis. Sí que ten que haber unha pista onde se poda xogar o tenis, temos que mellorar a pista de pádel si podemos cubrila, porque así non... Nós sabemos deso todo, claro que o sabemos. Señora Cancela, Pero así como se fixo do pabellón e nadie criticou porque creemos que é necesario, independientemente de que non xogue Jobá, que son todos rapaces. Tamén creo que non está de más, porque por que non pode ter Santa Coma? Digo eu, por que non? Digo eu, é un delito ter un campo de fútbol ahora mismo. Estamos pedindo algo para nós? Non, verdade? Eu creo que non. É iso do que se trata, que a veces olvidamos. Eu non estou de acordo, porque sei porque me van a atacar polo de sempre, que se este utilizando un campo de fútbol para que sobe un equipo serio unha vez cada 15 días. Vale, non estou de acordo. Entón, como non estou de acordo, eu creo que quen deben de xogar son os nosos nenos. E se os outros poden xogar tamén. Pero primeiro teñen que xogar os nosos nenos. Como creo que os nosos nenos de balonmán, de viajes a Marelle, deben de xogar o tempo máximo que podan no pabellón. Temos un problema no pabellón, que só temos un. Ojalá poder facer 3. Vale, pero non podo. Temos un en Santa Coma, me refiero. Vale. Xa sei que temos sobre trabas, en Santa Coma. Tamén. Muchas gracias. Vamos a ver, señor Lucha, parece ser que realmente o que importa este plan ustedes son os vecinos da Pereira. Agradezco aos vecinos da Pereira que se están tan pasados respaldados polo señor Lucha, pero eu creo que incluso hai aquí pois a obra dos Ángeles de José Millán nova accedida por os vecinos de Vilatimado aos Fornos durante moito tempo esa profesión, que é por tanto tan importante como incluso as outras obras que van en distintas parroquias no plano intermediario. As obras aquí todas son importantes, pero parece mentiras que usted lle dé tanta importancia á obra da Pereira que sí, a primeira fase... Señor Lucha, por favor. Señor Lucha, por favor. Señor Lucha. Además, señor Lucha. Entonces, a hora da Pereira, a primeira fase xa fixo o señor Marteira, é verdade. A segunda fase fixo usted. E mire por onde que si fixo a segunda fase. Pero non se puxo a traballar no que era poñer a traballar a agua non de Tueve só, de todo o lugar de San Cristóbal de Vigo. E non foi por a presión da posición porque... Señor Lucha. Transformado que tiñan de forma ilegal. No, debería un pleno que non fixo nada. A cesión para mí estaba sin facer. Estaba todo sin facer na súa parte. Usted que non fixo nada, Non fixo nada. No ano do gobierno do PSOE. Vaya a mentir. Señor Lucha, tercera llamada de orden, por favor, desaloje la Sí, sala. pero non me dá a gana, mire. Señor
Señor Lucha, ¿Qué pasa? ¿Estás a votar aquí? no, por favor, Pues non vou a salir. por favor, Ai, salga para la sala. ustedes van a estar así, Non vou salir. Bueno, pues mire, porque queremos terminar o pleno con tranquilidad, manténgase aí. Repítote o de expulsarlo, vale? Espero que no momento que falen non se notar. Si abre a boca, digo que sale. Si non sale por la panza, sale por las manos. Y digo que por respeto a esta gente que está aquí, por favor, no, tienes ahí, manténgase ahí ahora. Estaba dicindo que durante o gobierno dos socialistas non se fixo absolutamente nada. Vale, chego eu e teño expediente como de Sara. Non me queda máis remedio que empezar a traballar nos expedientes. E sí, efectivamente, pois cadrou a presión co tema de que a xente empezou a pedir agua pois que se estaba terminando. Había un problema que usted mismo generou, porque se un veciño, non se sabe quen, porque di que non fui, rompío esa tubería, e usted o denuncia, en vez de negociar co veciño de boas formas, para que non hubiera unha denuncia judicial, usted mete no juzgado. Para que? Para que se prolonguen as cousas no tempo. E realmente, estaban prolongándose no tempo. Eu vou que buscar unha solución precisa para que, se lle dábamos agua aos veciños de San Cristóbal de Ribeiro, os de Tuave por aí ahora mismo quedaran sen agua. E claro, esa vai ser un futuro agua da Pereira. As rentas que se instala tamén se está resolvendo outro tema para que realmente a canalización por teña a suficiente cabida para que tamén os da Pereira teñan agua. O sea, que non intente usted vir aquí a decir, vamos a ver, señor Caamaño, usted o ten a Nesa como seu compañero, porque fai 2 meses, nos 2 plenos anteriores, usted dixo que... Perdón, señor Caamaño. Señor Caamaño, estou falando eu. Vale, señor Caamaño, estou falando eu. Fai 2 plenos dixo que non se fixera nada na guardería. Ahora resulta que sí facemos na guardería. Cando eu marchei, habíamos solicitado a cuarto... Señor Lucha, cando falamos... Señor Lucha, quere que expulse? Quere que expulse? Está buscando, porque non expulso. Entonces, na guardería, cando eu marchei, fai 2 anos, cando eu marchei, fai 3 anos... Usted sabe por que non ten que falar na guardería. Mire, o que usted... Porque está cumprindo o ratio, si o sabe. O ratio se está cumprindo, o ratio se está cumprindo. Demuéstrelo. Ten aí un informe. Mire, Nunca, jamás non. Sí, non, sí. Trae o informe, O informe vai demuéstrelo. Estou cansa da súa palabrería. Cansa. O único suspiro para fora e non demuestra nada. Sí. Quero dicir que o posto... Sesión plenaria está... O posto 2016, non se preocupe porque ese informe o posto 2016, que se fixo segundo o proxecto do señor Lucha, pois coincide que ese proxecto si o fixo o señor Lucha. E claro, ven unha empresa a facer as obras por un proxecto que fixo o señor Lucha. E resulta que a empresa non pode facer a carretera como a ten que quere facer. Ten que facer segundo o proxecto que aprobou o señor Lucha. Por qué? Porque é unha subvención, e nesa subvención, se non se fai segundo o proxecto, perde esa subvención. Entonces, non é que veña unha empresa, e como diga aquí o señor Lucha que faga además, non, é que veña unha empresa que fui a un concurso con un proxecto que preparou o señor Lucha, que como di aquí era, falaba antes de gravillas, de arenillas, non sei o que, pero eso sí, unha empresa que se fixo por un procedimento aberto, en donde resultou unha empresa pois adjudicataria que se ciñou precisamente, esa empresa sí que se ciñou o proxecto, por eso se fixo obra como se fixo. Por qué? Porque o proxecto era un desastre, por 2016. Sí, señor Lucha, non intente usted decir que nós ahora deixamos bicadeo deste ayuntamiento porque todas as inversións que se fan son para o veciño, non como usted que lle deixou a deuda aos siguientes gobiernos dunha indemnización de despidos improcedentes, vale? Así que non faga falar porque aquí hai moito do que falar. Porque isto está complicado, vamos a proceder a votación. Votos a favor do plan de obras. O seu, nada máis. Que pena. Non esperábamos outra cousa. Home, non. Votos en contra. Seríamos tontos, non? Non dan lugar a abstención. Por respeto ao público de Santa Comba, os que están sentados, os que están atrás da cámara, nos expulsou o señor Bucha. Deixo de explicar máis porque está visto que con este home non se pode levar a cabo un pleno, incluso ter que facer isto, arrimar o micrófono para que ustedes me poden oír. Isto é denigrante, non ten outro nombre. Moitas gracias a todos os asistentes, gracias, e por Santa Comba apoiamos este plan de obras, estamos a traballar por ustedes e seguiremos en eso. Moitas gracias e bons días. Se levanta a sesión.